a todos, familias, alumnado e profesores. Un ano máis, o centro participa xunto con todos vostedes do que hoxe se pode chamar Clausura Curso 2014-2015. Hoxe tocan as actuacións de infantil, primeiro e segundo. Mañá é o turno de segundo e terceiro ciclos, é dicir, terceiro a sexto inclusive. Ás 13:30, aproximadamente, terá lugar no comedor do centro a invitación en colaboración coa AMPA a Pincheo. Salida ás 14:30. En primer lugar, diríxome ás familias esperando sentir o voso ánimo a acompañarnos coa súa presenza aquí. Queremos facervos partícipes destas actividades. Agradecemos de antemán a súa presenza neste acto. Neste día tan especial terá lugar, entre outras actuacións, o acto de graduación de infantil de 5 anos, que corresponde á finalización dunha etapa educativa, sendo en gran parte eles os protagonistas, xunto coas titoras e o seu equipo docente, que os quere graduar neste sinxelo pero caluroso acto, facéndolles entrega de orla e diploma, algo que seguro todos lembraremos, quedándonos co recordo dos momentos máis felices que vivimos nos colexio e que nos queda por vivir. De igual maneira me dirixo aos que non se gradúan, pero que nos animan cas súas actuacións. O que importa é participar, sair ao escenario e dirixirlles un sorriso. É este momento de alegría na que todos merecen un recoñecemento ao seu labor, cada un na parte que lle corresponde. Pais, nais, AMPA, órganos colexiados do centro, Consello Escolar, claustro, concello, entidades públicas e privadas. Contamos sempre coa colaboración de todos. E estamos, sen dúbida, obrigados a entendernos pola vía do diálogo, no respeto e na tolerancia, baixo un denominador común que é a educación dos nosos nenos. Pola nosa parte, continuaremos facendo a nosa labor e invitando aos pais e nais a facervos partícipes e cómplices da educación dos vosos fillos. Un longo, pero apresurado camiño que, coa axuda de ambas partes pódese chegar á meta que desexamos. Contribuir á formación integral como persoas. Quedámonos cunha frase que inicia as vacacións de veráns recordando a Steinbeck, que dice: o arte do descanso é unha parte do arte de traballar. Gracias a todos e iniciamos os actos coa presentación Iria e María que nos deparan das oficios que veñen a continuación. Moitas gracias. Bos días, benvidos ao remate do curso 2014-2015. Imos comezar as actuacións dando paso aos alumnos de 3 anos que nos van cantar e representar a canción Pan de Mil. Recibímonos con forte e agarimoso aplauso. Se pan de millo más de
segundo lugar, o acto principal é a súa graduación, coa entrega de orlas e diplomas. Teño soños de colores cando non podo dormir. Sigo esperto toda a noite e non deixo de bulir. Dando voltas no meu leito teño gañas de voar. Saime o corazón do peito, sei que a poderás toupar. Cando facemos o pino a limpar no ceu os pés, ou botamos a turuxos antes de que pase o tren. Cando cheiro a pulseira feita con mil alecrins, miro-te os ollos de cote pra poderche así dicir: quero-te máis, quero-te máis que a tortilla de patacas con xamón. Quero-te máis, quero-te máis cada vez que me latexa o corazón. Na boca un sorriso e nos ollos un candil que ninguén pode apagar. Cando corre xunto a min o meu corpo trementeiro, tremen pernas, tremen mans. Saime o corazón do peito, sei que a poderás toupar. A pintar arcos da bella de colores polo ar. Cando escribes o meu nome nun espello, nun cristal, ao encendermos unha radio este son poder ouvir. Miro-te os ollos de cote pra poderche así dicir: quero-te máis, quero-te máis que a tortilla de patacas con xamón. Quero-te máis, quero-te máis cada vez que me latexa o corazón. Quero-te máis, quero-te máis que a tortilla de patacas con xamón. Quero-te máis, quero-te máis cada vez que me latexa o corazón. Maite Zaitun, Maite Zaitun, que a tortilla de patacas con xamón. Maite Zaitun, Maite Zaitun, cada vez que me latexa o corazón. Quero-te máis, quero-te máis que a tortilla de patacas con xamón. Quero-te máis, quero-te máis cada vez que me latexa o corazón. Todos os amigos veñen a casa, a xente pregunta que é o que pasa. Algo moi grande vai acontecer, estades abrallados, non queredes ver. Xa son maior, xa son maior, e agora só quero cantar cancións de amor. E imos facer un botellón con zume de laranxa e de limón, porque xa son maior, xa son maior. Agora só quero cantar cancións de amor, cancións de amor e de terror, de trotamundos sen solución, de ilusionistas, equilibristas e vagabundos do corazón. Non me veñades con máis animais, esa cantinela xa coñezo demais. Gatos que fan guau, cans que fan miau, formigas que soben e non dan baixao, que xa son maior, xa son maior. E agora só quero cantar
canción de amor. Movo perna e movo pé e movo tibia e o perone, porque xa son maior, xa son maior. Ahora só quero cantar cancións de amor, de trogloditas, cosmopolitas, de carrapitos e de dragóns, de cabaleiros, titiriteiros e de princesas do rock and roll. Todos os amigos veñen a casa, a xente pregunta: que é o que pasa? Bos días, empezamos a graduación dos nenos de 5 anos a Yuna Alonso. Unai Álvarez. Jimena Álvarez. Antón Balsa. Hambre García. Alejandro Barreira. Paula Basanta. Aya Bernardou. Mara Bermúdez. Adrián Bravo. Daniela Cotarelli. Hugo Díaz. David Díaz. Yasmín Milani. Daniela Dorado. Ainhoa Fernández. Alexandre Fernández. Berequé Fernández.
Génesis. Un aplauso para todos. Xandre Hernández. Pedro Iglesias. Lua Jordán. A ver, Pedro Iglesias, sube con Tere. Antón Lamas. Laura Yenderrozos. Ainhoa López de Almeida. Claudia López Pardo. Noa López Rodríguez. Karen López Sarri. Isaac Martínez Carballo. Bruno Martínez Fernández. Max Matos Mirota. Mateo Méndez Gómez. Michael Mogo Costa. Antía Murias San Pedro. Héctor Ortega García. Emma Pedreira Bouza. Valentina Peón Primera. Francisco Pérez González. Raquel Pérez López.
Rodríguez López. Natalia Rodríguez Rodríguez. Sireia Sousa Romero. Pola ventana. Da nosa clase está nerviosa, vamos de axudar. É unha cosa de todos os nenos que nos deu clase con unha frase que eles lle dedicado. Bueno, gracias a todos. Estou demasiado emocionada como para decir nada. Simplemente que aquí hai un montón de tarxetas de cada neno porque todos acabaron lendo e escribindo. Entón, vou nos levar sempre no meu corazón. E gracias tamén a todos vosotras e vosotros por acordarvos da profe. Esto, Ana. Eso que te lo resuelve aquí. Bueno, Socos, esto es de todos tus alumnos, cada uno ha hecho una flor para mí, no es un reconocimiento. Muchas gracias por todo, estamos encantados y yo creo que para todos ellos es una cosa muy bien. Y esto también te lo han hecho cada niño, para que lo hagas ahora si quieres. Recuerdo para que tengas que te perduren el tiempo y te acuerdes de lo bueno y de lo y de lo no tan bueno. Moitas gracias a todos e a todas, en especial aos meus nenos e as miñas nenas. Y ahora, por supuesto, para María José, que ha sido otro apoyo importantísimo para los niños, muchísimas gracias. Bueno, moitas gracias. A verdade é que cando se despide un, despois de 3 anos, sempre nos queda un pouco de tristura. Pero bueno, dá gusto velos, que contentos van, o que medraron,
E bueno, moitas gracias a todos. A continuación, unha reflexión das mestras. Bueno, antes da nosa actuación, quería ler unhas palabras en nome meu e en nome de Rosa. Hoxe remata o curso e ábrese un novo camiño para vós. Recordo cando chegastes o primeiro día de clase, cheos de temor e inseguros. Algún escondíadevos detrás de mamá e papá. Os días foron pasando e o cole convirtiuse nun sitio seguro, cheo de masia, non que non faltaban os sorrisos, os xogos, os bicos pegañentos e as apertas eternas. Hoxe ábrense novas portas, mas recordade sempre que a pegada dos vosos pasos no cole ficará gravada nos nosos corazóns. Agardamos que nunca se vos esqueza o que aprendestes, sobre todo que o que vale realmente é querer os amigos e saberlo respetar. Desexamos que voedes alto e que nunca deixades de soñar. Un bico para todos os nenos e as nenas de 5 anos. Logo rematan tan contentos interpretando a canción Imagínate.
Toca agora as actuacións de primeiro. En primeiro lugar, o regadiño. En segundo lugar, a muiñeira corrida. Segundo nivel, dramatiza e canta Corre, corre, cabeciña. Acabame de decir un paxariño que está por aí, a profe Maribel. Un forte aplauso para ela. Gracias por asistir. Corre, corre, cabeciña, representada polos nenos de segundo. Silencio, por favor.
que para nada parecía bondadoso. Xa ao final do camiño, un león parou nun ratillo. Por fin a casa da neta chegou e, asustada, a súa aventura contou. Por fin chegou a boda. Volve para a súa casa. Imos ver, antes de nada vou dar un aviso. Hai un coche que hai que retirar porque está mal aparcado. É un Córdoba e a matrícula é 5047 FPI. Repito, Córdoba 5047 FPI. Moitas grazas. Preparada, e todo o mundo
rematados os actos que corresponden a xoves día 18, imos indo por orden, primeiramente as familias. Como saben, agradecemos a súa presencia aquí, unha vez máis, deseámosles un feliz verán e tamén agradecemos a presencia de dúas profes que nos acompañaron para ver os nosos alumnos. Gracias, Maribel, gracias, Amalita. Mañá seguimos esperándovos. Ás 13:30 poden entrar no comedor para acompañar a estos alumnos de infantil primeiro e segundo para poder compartir esa pequena velada. Gracias. Rematan as actuacións desexando a todos, nenos, familias, profes e comunidade educativa en xeral un feliz verán.